Actividade frenética no stand do turoperador Pilgrim en Fitur. A axencia celebra o seu 10º aniversario convertida nun referente do turismo vinculado ao camiño. Pilgrim é un turoperador especializado no Camiño de Santiago. Tratamos de vincular moito o Camiño de Santiago e no turismo e gastroturismo para facer unha experiencia máis completa e diferenciadora ao que poden ser outro tipo de ofertas. E estamos especializados sobre todo en diseñar programas de viaxe completamente a medida. Pilgrim ofrece un amplo abano de servizos que enriquecen a viaxe convertendo nunha experiencia única para o camiñante. Utilizamos un pouco o Camiño de Santiago como eixe vertebral para sobre eso construir experiencias que o vinculen sobre outras propostas de valor maravillosas que temos no norte de España e sobre todo en Galicia, como poden ser a gastronomía, o mundo dos viños, o turismo cultural, patrimonial, etc. Para iso, esta axencia apóyase en máis de 7.500 provedores repartidos por toda a península. Os que máis cabe destacar que gustan moito o noso cliente, sobre todo internacional, que a maior parte do noso cliente, son aqueles relacionados co mundo do viño, catas específicas, maridaxes e demais. Estes servicios que apuntan moito máis á parte logística, non? De facer o camiño máis cómodo, pois desde recollidas en aeroportos e levar ao punto de inicio, guías acompañantes durante as etapas, as diferentes etapas, tamén o típico que se coñece como coche escoba, non? O poder acompañar a un grupo e levarlles a equipaxe, unha gama moi amplia de bicicletas de alquiler, máis de 200 referencias de bicicletas de alquiler para a xente que fai o camiño en bicicleta. Pilgrim participa en Fitur con stand propio por 8º ano consecutivo. A feira de turismo supón para esta axencia xerar volume de negocio e reforzar a súa posición no sector. Facemos un balance sempre positivo porque como reflexionamos habitualmente, hai unhas métricas máis facilmente medibles, non? Que é o volumen de negocio que xeras directamente aquí, firmando novos contratos con proveedores, firmando novas colaboracións con partners de axencias estranxeiras que nos compran o camiño para vender en orixe, pero despois hai un intangible que é o facer marca, de que a xente te coñece, que te lembra, que te posicionas en ese shortlist que din os yankees de marcas reconocidas a hora de reservar unha viaxe. A empresa encara os vindeiros meses co reto do Xacobeo 2027, un acontecemento que agardan con moitas ganas e no que se prevé unha afluencia de peregrinos histórica.